Chámome Paulo Ríos, antes chamábame Pablo Ríos, son de Moaña, da comarca do Morrazo, e nací no ano 93. Decidín dar o paso de galeguizar o meu nome aos 20 e pico de anos porque entendía que co compromiso que adquirira co país, coa nosa lingua, era unha cuestión que tiña que facer sí ou sí. O proceso burocrático para min teño que decir que foi moi sinxelo, simplemente co formulario que existe, co modelo que existe a nivel legal, fixen a solicitude de cambiar o nome e así sucedeu. Medos e inseguridades a hora de facer este tipo de cambios sempre existen, non? Pero a verdade é que unha vez o faz paga a pena por completo e non é tan traumático como parece. Sempre, sobre todo na contorna máis próxima, a familia, máis persoal, sempre custa un pouco ese cambio, non? Pero a verdade é que, bueno, pasou algo de tempo e todo volveu á normalidade, vamos. E vexo que foi unha decisión acertada cando o meu nome actual, o meu nome galeguizado, pois sí que me representa a quen son a día de hoxe. Nomearnos a nós mesmos, a nós mesmas no noso idioma, restaurar os nosos nomes, os nosos apelidos, é unha sensación que tes que permitirte sentir unha vez na vida. Pronúnciate con nome e apelidos en galego. Agora é fácil.